O berbecho de Noia caeu de forma contundente ante o Cambre. Mañá os noieses buscarán rachar a súa xeira de derrotas no Alonso Rodríguez ante o Porriño. A derradeira xornada da primeira división masculina de baloncesto deixou un severo correctivo para o berbecho de Noia. Os amarelos visitaron a pista do Club Baloncesto Cambre, segundo clasificado do grupo, e que amosou a súa superioridade para impoñerse por un contundente 72-38 aos noieses. O conxunto adestrado por Ángel Castro non puido apenas facer fronte ao xogo dos cambreses. O inicio do encontro foi para o equipo local, que dominou o duelo grazas á súa superioridade física e o despregue defensivo que realizaron a toda pista. Os amarelos vironse obrigados a xogar moi lonxe do aro e a gran defensa rival impediu que estiveran cómodos no parqué. Ao final do primeiro cuarto, o marcador reflectía un claro 19-8, diferenza que se ampliou ao 39-20 no segundo período. Conforme avanzaba o choque, facíase máis latente a superioridade física do Cambre. Isto, unido á falta de rotación do berberecho, non fixo máis que incrementar a distancia entre os dous equipos ao final, cando o marcador indicaba o 72-38 final. Ainda quedan 5 xornadas desta segunda fase da competición, pero os noieses, ao ter só 2 vitorias, esgotaron as súas opcións de pelexar polo cuarto lugar, praza que dá dereito a xogar o playoff para optar o ascenso de liga. O berberecho afronta agora os duelos que restan coa meta de sumar o maior número posible de victorias. Nesta xornada, os amarelos buscarán competir ante o Porriño, quinto clasificado, que visita mañá o Alonso Rodríguez. O Noia sumará para este partido a Chico Barreiro, aínda que Miguel Gil é dúbida. O duelo entre o berberecho de Noia e o Porriño vivirase mañá a partir das 9 da noite no Alonso Rodríguez.